Intentaban poñer en contacto a distintas persoas que en Galicia estaban intentando darlle unha esperanza a xustiza, unha esperanza a solidariedade nas distintas ONGs. Maduramos. Eu penso que partimos dun moi existencialistas eran as organizacións naquela. Que sí que non cambiou é a ilusión por cambiar este mundo que non nos gusta, ¿no? Eso é algo que é común. O que impulsa a unha organización a funcionar e a traballar siguen sendo as mesmas, non? Mellorar a calidade de vida de persoas que por vivir en determinados lugares pois teñen menos posibilidade. As verbas que a poeta nicaragüense Gioconda Belli utilizou para definir que a cooperación é a ternura dos povos. E a ternura dos povos é necesario nun momento onde estamos a ver como as cotas de desigualdade aumenta. É moito máis importante facer un activismo potente, no? A nivel internacional contra o TTIP, contra os acordos de libre comercio, no? Contra os abusos da patentes. Que as ONGs a día de hoxe estamos de algún xeito contrarrestando o impacto moitísimo máis duro que poderían ter as nosas políticas neoliberais a día de hoxe. Ese concepto de dar, loitamos contra causas, pero tamén temos coñecementos técnicos, capacidade de o que loitamos, terlo nun documento sensato, nun documento creíble, de calidade, de que podemos solucionar esta situación. O que nos queda é que as organizacións teñen que ser organizacións de activistas, de persoas que estén comprometidas con esa transformación social.